Saúdos, benvidos ao municipio coruñés de Ares, onde o carón do Mosteiro de Santa Catalina disputouse o pasado 25 de xullo o Campeonato de Galicia de Cross Country Olímpico. Na modalidade coñecida como XCO, poñíanse en xogo os títulos autonómicos no circuito de Montefaro, deseñado polo Clube Pulpeiros de Mugardos. Este foi o fin de festa da temporada galega e celebrouse días despois do Campeonato de España, unha cita na que a selección de Galicia acadou en Navarra a medalla de ouro na carreira de remudas por equipos. Gran nivel o dos bikers da nosa comunidade que en Montefaro atoparon un escenario ideal para ofrecer espectáculo. Imos ir repasando o acontecido en cada unha das categorías, comezando pola saída dos máis expertos, dos Máster 50-60. Os seguintes en entrar en acción foron os Máster 40, a proba que máis participantes reuniu. E para completar este primeiro bloque presenciamos os primeiros metros da carreira Máster 30. En pleno verán, a chuvia non se quixo perder esta xornada, máis dureza para un circuito xa exixente de por sí. Nos Máster 50-60, Francisco Xavier López Cedrón non deu opcións aos seus rivais. O dorsal 509 do MTC abriu oco por diante de Manuel Castro do Barbanza Bike, que defendía o título. O paso dos kilómetros non afectou o golpe de pedal de López Cedrón. Outra exhibición en solitario protagonizou na Marcos Mayo nos Máster 40. O da Peña Ciclista Noela atacou prácticamente de saída e o grupo do resto de favoritos xa non o volveu ver. Ritmo infernal de Mayo, desatado que buscaba a guinda a súa temporada despois de adxudicarse os rankings finais do Trofeo Federación e da Copa Galicia. Alejandro Trasbach, o campeón autonómico ano anterior, tentou responder, pero Mayo manexaba unha vantaxe próxima aos 2 minutos. Máis parella e hasta a batalla pola vitoria nos Máster 30, a fronte da carreira, ian quedar Diego Rey do Tambre Bike e Fernando Díaz dos Escornabois. Ataques e contraataques entre estes dous bikers. Por detrás deles situábase Fernando Guerra do Extola Gramola Team, consolidándose como principal candidato ao bronce. Achegábanse os metros finais para os Masters, coa primeira chegada á liña de meta de Francisco Xavier López Cedrón, vencedor con algo máis dun minuto respecto a Manuel Castro nos Máster 50-60. O podio completaría o Carlos Otero do BTT Fene. Ledicia e moita para o gañador Máster 40. Aquí temos a Marcos Mayo festexando o título autonómico coa súa bicicleta. Segunda posición para Alejandro Trasbach do Racing Cycling. E terceiro foi Daniel Herráez do Club de Montañas Esteiras. Para rematar este primeiro bloque, a entrada de Diego Rey, triunfador nos Máster 30, que botaba un ollado atrás porque pisando os talóns rematou Fernando Díaz dos Escornabois. Moi asustada a pugna pola terceira posición con Fernando Guerra, rematando por diante Luis Fernández Oliveira. Fermosas vistas desde Montefaro. En o noso punto de mira poñemos a competición cadete masculina. Sprint inicial para adentrarse na zona máis boscosa. Anxo Carril do Coruxo realizaba a primeira selección con néboa, con chuvia, unhas condicións impropias do verán, dabanlle máis épica ao campeonato. Ricardo Buba do Coruxo tiña boas pernas e presentábase como principal ameaza para Miguel Rodríguez do Ponteareas, que exercía de favorito nos pronósticos. O percorrido por Montefaro exixía aos bikers ter que sacar o mellor de sí mesmos con treitos tan incómodos como polo que circulaba Rodríguez. O ganador de temporada da Copa Galicia non acababa de rachar a carreira e dende este terceto perseguidor ia saltar Buba para intentar atrapar o representante da formación ponteareá. O do Coruxo ia máis e conseguía botarlle a luva a Rodríguez. Man a man polo título cadete, con Rodríguez que o seguía intentando, pero non era que de consolidarse en solitario. O do Coruxo soldábase a roda do de Ponteareas. Máis tarde ia pasar o ataque. Aquí o temos e fíxense con que dominio da bicicleta. Rodríguez víase dobregado e o do conxunto vigués xa non ia levantar o pé ata a liña de meta. Sensacional o triunfo deste biker de orixe francesa que o festexaba por todo alto. A 9 segundos de Buba finalizaba Rodríguez, o saúdo deportivo entre os dous, e Carril confirmaba a súa terceira posición, selando a gran actuación do Coruxo. No evento organizado polo Pulpeiros de Mugardos, subimos un chanzo en canto e idade e imos cos juniors. A ausencia da gran referencia galega e española nesta categoría de Carlos Canal deixaba máis aberta esta proba.
Despois do revirado sector inicial, as subidas ian peneirar o grupo de cabeza. A primeira posición asumía o Marco Nubelema do Academia Postal de Maceda con Xoel Montes do Avanza, soldado a súa roda e agardando o momento para tomar o mando. Cando os dous se quedaron sós, o biker do conxunto do Porriño non o pensou dúas veces e deu un paso adiante. Sufría Ismael Rodríguez, un dos candidatos ao podio, mentres Montes entraba con moita forza nas subidas e a Lema custáballe cada vez máis soportar a velocidade que marcaba o vencedor da Copa Galicia. Conseguía momentaneamente facerlle fronte, pero o do Avanza non tardaría moito en intensificar a súa ofensiva e acababa marchándose en solitario. Lanzado Montes cara ao triunfo, aproveitando as subidas para aumentar unha vantaxe que xa non deixaría de ir a máis. Lema, gañador este ano do Trofeo Federación, centrábase en garantir a segunda praza. Con preto de 2 minutos de marxe, Xoel Montes proclamábase novo campeón de Galicia Júnior. Segundo rematou Lema, o corredor que máis difícil lle puxo o do Avanza. O equipo do Porriño situaba outro biker no caixón co terceiro posto de David Fernández. Outro triunfador desta carreira foi Borja Méndez, o rapaz con síndrome de Down, ao que ningunha barreira detén sobre a súa bici. Chuvia xa abandonara o circuito cando se puxo en marcha a carreira raíña femenina. As elites sub-23 e juniors comezaron a rodar a vez. Entre as participantes estaba Lara Lois, a muller que formou parte da selección de Galicia Team Relay, que días antes obtivera a vitoria no Campeonato de España. A elite do Stolla Gramola Team rachou a proba xa dende o inicio. Segunda situouse a sub-23 Irene Trabazo. Coas cores do seu novo equipo, XSM, a marinense presentouse en Ares despois de ser sexta na súa categoría no campeonato estatal. Canto as juniors, Noela Sá tomaba a dianteira na pugna polo triunfo coa súa compañeira do Academia Postal Maceda, Andrea García. Un chisco máis tarde entrara en acción as cadetes. A asturiana Cristina Menéndez comezara saindo a por todas. Na súa persecución formábase un dúo galego con Laura Mira e Laura Capa. Os duelos estaban repartidos polo circuito, aínda que o de Lara Lois era contra sí mesma. Agrovense e a camiño de sumar un éxito máis a súa fantástica temporada. Tampouco ia ter ningún problema para revalidar a súa coroa. Irene Trabazo, a sub-23 de Marín, aproveita o XCO para preparar a súa especialidade, o ciclocross. Nas cadetes, Laura Capa do Farto cazaba a Menéndez xusto a tempo para superar ao sprint. Os parabéns da asturiana, corredora que retivo o título. E voltamos á competición absoluta con Lois liderando con moita solvencia e sen ninguna necesidade de arriscar nos treitos máis difíciles de xestionar. A mellor biker galega do momento e a camiño de lograr o seu segundo campeonato autonómico nesta modalidade. Na carreira elite a segunda praza era para a argentina afincada en Madrid, Fina Casadei. E a primeira sub-23 deixaba pasar este competidor masculino para non cortar o ritmo de trabazo en plena ascensión. Nas juniors, Noela Sá mantíñase firme encabezando a súa categoría, superando o obstáculo dos troncos. Piques de chegar á liña de meta, atopamos a Lara Lois, de un tempo de 1 hora, 7 minutos e 54 segundos, convertíase na raíña de Montefaro. Segunda praza na carreira absoluta, a primeira entre a sub-23 foi Irene Trabazo. O podio elite subíase Nuria Senra dos Escornabois, terceira por detrás de Casadei. E para rematar, as juniors, coa entrada triunfal de Noela Sá, e segundo posto para a súa compañeira do Maceda, Andrea García. O sorriso e a satisfacción das campioas. Fun tranquila porque costaba un pouco arrancar, pero despois a medida que pasaban as voltas moito mellor. A última sempre me encontro mellor e o terreno estaba perfecto, así un pouco húmido, estaba moi ben para rodar. En resumo, foi bastante boa temporada, sempre indo a máis, con boas sensacións continuamente, tanto en rally como en maratón, e agora faltame nada, quedame unha proba de maratón e xa termina unha temporada moi, para min, perfecta, casi. Ao campeonato autonómico quedaba o seu prato forte a competición elite sub-23 masculina con Saúl López e Iván Feijó, dous bikers do Academia Postal Maceda, como grandes referencias. Esta era a única carreira 5 voltas, polo que os corredores ian estar máis de hora e media dándolle os pedais. Defendía o título Saúl López e o monfortino non eludiu a responsabilidade dende o principio. Tirando do grupo, evitaba aglomeracións como esta.
A López superaba nesta complicada subida Jorge Punzón do Cosmos, que entre os primeiros comezaba a asomar a cabeza o sub-23 Iván Feijó. Todos os corredores chamados a pelexar polas medallas estaban nos primeiros postos. Volvía a carga López, levándose con el a Punzón. Dúo de bikers élites e nos perseguidores metía directa Feijó, que de seguido non só ia atrapar os dos de cabeza, senón que se encargaba de marcar o ritmo. Cos tres de diante tentaba contactar a Adrián Barros, centrado esta temporada no calendario de estrada cos supermercados Freud, e que sacaba a relucir o seu tremendo potencial. Os dous do Maceda alternábanse na cabeza coa intención de descolgar ao Porriñés Punzón, un obxectivo que ian conseguir na segunda volta. Ademais, o infortunio ceábase co ciclista do Cosmos, gañador este ano do Trofeo Federación e da Copa Galicia, que sufría unha picada. Vía libre para o dobrete dos bikers da formación ourensá. A dúbida era saber se ian continuar xuntos ata o final ou habería pulso polo triunfo absoluto. Temos a Barros, que seguía terceiro. Punzón, unha vez arranxado o seu problema mecánico, buscaba volver meterse na loita polas medallas. Alberto Pedreira, segundo elite polo momento, o corredor do biciverde, mantiñase unidade entre López e Feijó. Ao monfortino tiñanselle resistido os títulos autonómicos ata o pasado ano. No caso de Feijó, seu gran obxectivo no calendario de XCO era o Campeonato de España, no que se colgou o ouro no Team Relay, pero un golpe de calor deixou no fora de combate na proba sub-23. Novidades na pugna por ser terceiro con Pablo Álvarez do Cambre Renault Caeiro, chegando á altura de Barros. Estamos na cuarta e penúltima volta co ritmo de López, empezando ya a pasar factura a Feijó, o Dallariz, que por última vez lucía o mallot do Maceda, e a cogancho, como se di no mundo do ciclismo. O cansanzo acumulado do Campeonato de España e a fortaleza de López levaban ao límite. E temos a Feijó, que a partir de agora vestirá a camisola da estrutura asturiana do Nesta. Porriñés Pedreira continuaba segundo entre os elites. E Feijó volvía a recuperar a roda de López, pero sería por pouco tempo. O de Monforte agora xa non ia dar tregua, e malia habilidade técnica de Feijó, os dous de cabeza xa non rodarían de novo xuntos. Pedreira aproveitaba para tomar un xel no inicio da última volta. O verdadeiro Xiva Montefaro servía para que Saúl López saborease a súa vitoria na cita máis importante do calendario autonómico por segundo ano consecutivo. Na categoría sub-23, Pablo Álvarez situábase segundo, despois de deixar a Adrián Barros. E últimas manobras de Saúl López, carreira perfecta do elite do Academia Postal Maceda, que cambiaba a terra e as pedras polo asfalto, e presentábase na liña de meta con marxe para levantar a roda dianteira. Victoria cun crono de 1 hora 36:11. Segundo, a pouco máis dun minuto e medio, o gañador sub-23 Iván Feijó, que a terceira posición absoluta e a ser para Pablo Álvarez do Cambre Renault Caeiro. Completaba o podio sub-23 Adrián Barros. Entre as dúas prazas do Caixón Elite que restaban por ter propietario serían para Alberto Pedreira do Biciverde e para Jorge Punzón, que non baixou os brazos malia picada que o lastrou. Levaba moitos anos tirando poste, bueno, no pasado ganei o primeiro campeonato galego, pois este ano podino repetir, bueno, estou nun bo momento de forma e que veñan máis. Estaba moi traballado pola organización, un pelín largo, que se facíase que fose duro, pero bueno, para min encantou, me gustou moito, a verdade é que foi unha carreira dura, pero bueno. A temporada do XCO autonómico e a baixar o pano coa cerimonia de podio. Lara Lois, gañadora da carreira elite, e recibindo mallot escoltada por Nuria Senra e Diana Blanco. Cambre Renault Caeiro recollou o premio como mellor equipo deste curso. Francisco Xavier López Cedrón, campeón autonómico Máster 50-60. Marcos Mayo, triunfador nos Máster 40. Diego Rey, vencedor nos Máster 30. Laura Capa adxudicouse a carreira cadete e recibiu a camisola como campeoa de Galicia. Os aplausos do público para recoñecer os tres mellores cadetes, con Ricardo Buba adxudicándose o título. Nos elites validou a súa coroa Saúl López. Outro éxito para o Maceda nas juniors con Noela Sá e Andrea García. E nos juniors impúxose Xoel Montes para finalizar a categoría sub-23 con Irene Trabazo como campeoa feminina.
mentres que na categoría masculina o máis forte foi Iván Feijó. O recoñecemento do deseñador do circuito de Montefaro e coa foto dos campións de Galicia 2019 despedímonos. Moitas grazas pola súa atención e ata vindeira citas co noso ciclismo.